falar de cores. Que tal foi a vosa semana? Portastes vos ben? Ai, vou ir metendo o PowerPoint e imos entrando en materia. Un tema un pouco complicado, porque claro, a min gustame complicarme a vida. Para que vou facer as cousas fáciles? Podendo facelas complicadas. Así que nada, benvidos e benvidas todos. Hoxe imos a falar do arcoíris, historia simbólica do arcoíris ou o arcoíris na arte. Sen deusas. Bueno, con algunha polo medio, porque é inevitable, pero xa me entendedes. Un momento, que creo que non teño o chat aberto. Agora teño xa o chat aberto, vale? Espero que me estedes escoitando ben, sí. Ai, pois bueno, hai o tema do arcoíris. Por onde podemos comezalo? O tema do arcoíris manifesta, de feito, cando se trata o arcoíris na historia da arte, manifesta unha das cuestións ou dos debates principais que hai sempre no campo artístico, que é a de bos días, tais? Todo ben? Vale, perfecto, alégrome. Pois, por onde iba? Sí, ao tratar o tema do arcoíris é inevitable tratar un dos grandes debates de fondo sempre na historia da arte, que é o da representación. Como debe representarse o mundo? É un tema, este é un super temazo, porque ademais está moi de moda nos últimos tempos, aínda que non referido aos fenómenos físicos, si a outro tipo de cuestións, non? Entonces, o do arcoíris é un tema que me presta, sobre todo porque toca ou se pode tocar este problema da representación na arte. Porque, obviamente, o arcoíris ademais é un fenómeno visual complexo, porque non todo o mundo o ve da mesma maneira, nin se ve da mesma maneira en todas as condicións atmosféricas, non? Teñense que dar unhas condicións específicas para velo exactamente no seu esplendor. Polo tanto, á hora de representar o arcoíris ou o arco da vella, sempre vamos a atopar tres maneiras. A maneira en que o lembramos, a imaxe mental, non? A imaxe simbólica, a imaxe real, que é a que ve o ollo en determinadas condicións atmosféricas, e a imaxe ideal, que é a de representar todo o espectro visible de luz, aínda que co ollo non o vemos. Explícome? Non sei se me explico. Bueno, o caso é que xa sabedes, porque xa o dixemos durante todos estes programas, que hai un gran cambio na representación das cores a partir da publicación da óptica de Newton. Francis Bacon xa adiantara antes que a Newton a idea da descomposición da luz branca en varios colores, non? Da refracción da luz, que sería máis ou menos o que pasaría cando a luz atravesa un vaso. Iso dicía Bacon, pero tivemos que esperar a que viñera Newton desenvolver estas ideas moito mellor no seu tratado de óptica. Por exemplo, o que vedes aí á esquerda é un disco de Newton, é un disco que está dividido en seccións de cores que refrexan ou que representan as cores do aspecto de luz visible. Porque esa é outra cuestión. Estas son as cores visibles ao ollo humano. O resto de seres non ven como nós vemos o arcoíris. Ben, o arco da vella. Cando o disco se pon en funcionamento, se pon a xirar a moita velocidade, as cores mestúranse e o que se ve é un disco completamente blanco. Sen embargo, se se volve a parar o disco, o que vemos vai a ser todas as cores, non? É dicir,
é un experimento que ademais se pode facer na casa que demostra precisamente que o branco é a suma de todas as cores, non? De todas as cores de luz. E á dereita temos un cadro de Millet, que agora mesmo non lembro o título exacto, pero ao fondo desta paisaxe vedes que hai un arco dobre. Ese arco doble non está representado según o que ten que ser, é dicir, con todas as cores do espectro, senón que está representado según como ve o ollo en determinadas condicións atmosféricas. Pero claro, isto na Idade Media, no Renacemento e tamén en épocas máis recentes non sempre se escolleu representar o arco da vella nin como debera ser según as leis físicas, nin como o ollo o ve, porque hai algo máis importante á hora de representar o arco da vella, que tamén a súa historia simbólica. E a iso vamos a ir entrando pouquiño a pouco. Isto que vedes aquí, que non está a cor, saqueino da colección online do Instituto Warburg. Podedes entrar, é unha páxina moi interesante, foi fundada por o Instituto Warburg foi fundado por Avi Warburg a principios do século XX e é un instituto centrado no estudo da iconografía e, por tanto, a súa colección online permite buscar por temas iconográficos. Entonces, se buscades, por exemplo, Rainbow, tens que buscar en inglés, ou creo que en alemán tamén vai ben, porque claro, é un instituto alemán, ides a atopar toda unha colección de imaxes onde aparecen arcos da vella, vale? Claro, na antigüidade clásica, como explicaban o fenómeno do arco da vella? Pois, para gregos e romanos, este era un arco que trazaba a deidade, a deusa Iris, que era mensaxeira dos deuses. A parte de Hermes, pois había esta mensaxeira que era Iris. Tiña unha irmá que se chamaba Arce, creo tamén. Entón, Iris sería unha deidade que viaxa entre o mundo divino e o mundo terrenal a través do arco da vella. E como se representa este viaxe de Iris? Pois na cerámica máis antiga, Iris representase simplemente con alas na espalda ou con alas nos pés. Pero claro, isto provocaba que houvese certa confusión de confucionismo con Hermes, así que co tempo foiselle engadindo outro elemento que é o veo. O veo abelatio de algunhas deidades na iconografía ven a significar o seu desprazamento polo aire. Normalmente, ademais, a abelatio ás veces está moi asociada con divinidades da auga, non? Cousa que tería sentido tamén atribuírlle a Iris. E isto que vedes é unha miniatura dun códice do século V que está no Vaticano e que representa a Iris cando se aparece a Turno na Eneida. No momento, Eneas está ausente no combate de Troia, entonces a deusa Juno chama ou envía a Iris a falar con Turno para decirlle, veña, espabilate, que non está Eneas e tes que aproveitar, veña, corre. Entón, din na Eneida, Juno, filla de Saturno, envía dende o ceo a Iris en busca do valeroso Turno. Nestos termos falou a rosada boca, filla de Taumante. Entón, Iris dille a Turno, veña, a ver, que fas aí? Porque o Turno estaba dormindo no medio dun bosque. Espabilate, que che toca a ti, tes que ir ao combate, colle os teus homes e aproveita, que Eneas non está. Entón, remata de falar, continúa o discurso na Eneida, e levantouse polo éter coas súas ás iguais, describindo na súa fuga un inmenso arco baixo as nubes, que é o que estaríamos a ver aí. De feito, escollín
Si, turno non sabía que era o seu turno. E, bueno, se escollín esta imaxe, porque noutras representacións de Iris vades a vela como un abelatio normal, non? Como un veo, simplemente, por encima da súa cabeza, representando esa idea do éter, do aéreo, do desprazamento. Pero neste caso particular, este veo está pintado dunha maneira que podería simbolizar precisamente tamén esta idea do arco da vella, non? Pola maneira en que están representadas aí as cores. Habería que velo en cor, que non atopei, pero aínda así, non? Vennos a traer esa idea do arco da vella. Despois hai que entrar tamén na simbólica que arrastramos dende as culturas mesopotámicas e semíticas. O arco da vella, para as culturas semíticas, para as religións semíticas, para xudeos, para cristiáns e tamén para o Islán, representa o pacto que Deus ten coa humanidade e que fai despois do diluvio. Despois do diluvio universal, que aparece no Xénese capítulo 9, versículo 11, Deus dille a Noé que a partir de entón, cada vez que aparezan nubes no ceo e que traigan chuvia, el deixará o seu arco no ceo para lembrar a unidade, para lembrar esa nova alianza entre Deus e os homes, porque Deus promete nunca máis volver a levantar a man contra a humanidade, non? E di, o meu arco puxen nas nubes, o cal será un pacto entre min e a terra, e sucederá que cando faga vir as nubes sobre a terra, deixarei o meu arco nas nubes. Estará o arco nas nubes e lembrarei o pacto perpetuo entre Deus e todo ser vivinte. Ese é o significado principal do arco da vella cando aparece na arte. Tamén aparece en ocasións como trono de Deus e trono divino, incluso representando o arco dobre, non? Este fenómeno do arco dobre. E así vémolo tamén na arte románica, isto que estamos a ver en pantalla é o Pantocrátor de San Isidoro de León, e vedes que está Xesucristo como a Deus, entronizado como a Deus, sobre un arco dobre, dentro dunha mandorla, que repite as cores, ou que trae tamén á memoria as cores ou a idea do arco da vella, e rodeado polo tetramorfos. Igual estades a dicir, estás tola, iso non parece un arco da vella. Sei que non o parece, pero no románico non era tan importante, no románico, no gótico, non era tan importante representar as cores que se ven, como representar esta idea de pacto, esta idea lumínica e de divinidade, vale? Entón, eles van a escoller, pois, as cores máis habituais, non? Dentro do románico, do sistema de cores medievais, que vai a ser o branco, o vermello, o negro e o azul un pouco, ou o dourado, iso vai a depender. A todo isto, antes do que se di no Xénese, hai unha obra moi coñecida, que é a epopeia de Gilgamesh, moito máis anterior, que tamén fala dun diluvio, e que tamén fala dun pacto coa humanidade. O que pasa é que na epopeia de Gilgamesh, este arco sería o colar da deusa Ishtar, que coloca no ceo en sinal de paz e de non volver a levantar a man tampouco contra os seres humanos. Sei que a epopeia de Gilgamesh hai que ter moito cuidado con ela, porque consérvase de maneira fragmentada, houbo que reconstruíla e aparte pois a traducción pois dá certos problemas, non? En canto ao arcoíris non o lembro moi ben, pero en canto a esta idea da prostitución sagrada, que tanto se fala de Mesopotamia, sei que hai problemas coa traducción, porque para nós
para as persoas do século XIX que o traduciron e do XX que o traduciron, non hai unha palabra para prostitución sagrada, non? Entón, utilizan, por exemplo, ramera, que para nós non ten a mesma connotación que tiña naquela época. Por poñer un exemplo, que teño así máis fresco. Entón, hai que ter coidado co que se traduciu, porque tamén hai moita reconstrucción romántica en torno a ela, pero aí aparece mencionado, non, polo menos, o fenómeno atmosférico. Esta é outra representación dun Cristo entronizado sobre 2 arcos, só que esta vez os arcos aparecen a maneira de esfera e podedes ver que temos o vermello, o branco e o azul e tamén un pouco de negro para delimitar as cores. Pero por que menciono o negro? Porque San Isidoro de Sevilla, por exemplo, di que hai 4 cores no arco iris. Bueno, realmente isto dice nun texto que se atribúe a San Isidoro de Sevilla, pero creo que a autoría non está aínda moi confirmada, é unha atribución, que é o libro sobre os números, non? Entón, no capítulo 5, sobre o número cuaternario, di: o mesmo arco iris cambia o seu esplendor en base a 4 cores. Aí non especifica as cores, pero teño entendido que noutras obras de San Isidoro sí que se especifica. Entón, el diría que estas 4 cores do arco da vella serían a cor do ceo, que é a cor do lume ou corignia, é dicir, o vermello, como xa comentamos noutros programas, a cor das augas ou cor púrpura, que tamén comentamos noutros programas que a cor da auga era a púrpura, a cor do aire, que é a branca, e a cor da terra, que é a negra. Porque nesta época, volvo a repetir, non interesa tanto a idea representar o fenómeno físico exacto como representar a idea simbólica, non? Entonces, obviamente, este símbolo de unión do divino co terrenal, pois vai a ter estes 4 cores que van a representar estes 4 elementos, non? Que compoñen a creación: o lume, a auga, o aire e a terra. Todo isto non puxen imaxes, pero se nos fóramos a Asia e miráramos representacións pois do Buda Amitabha ou dos Bodhisattvas tamén, moitas veces aparecen con esta aureola multicolor que refire precisamente tamén ao arco da vella. Non sei exactamente como é que tanto en Asia como en Occidente se chegou a representar así a divinidade. Non sei, quero dicir, non sei cal é, que mundo inflúe en cal ou cal é a maneira de transmisión deste elemento iconográfico, pero, sen dúbida, é un elemento compartido, non? Diso non cabe dúbida. Por exemplo, aquí neste manuscrito árabe, pena non saber árabe, vemos tamén que se representa o arco da vella e faise con 4 cores, 2 tons diferentes de azul e 2 tons diferentes dun vermello. Non teño moita máis explicación sobre iso, logo están separados aí por un pouquiño de branco ou de dourado. O curioso é que o vermello está na parte interna do arco. Sen embargo, no arco iris, o vermello está sempre pola parte externa, non? É unha cousa curiosa. Xa deme mirar unha cousa. Vale, non. Polo tanto, iso non importa tampouco a orde en que se colocan as cores. O que importa é representar a idea. Representar unha idea non é o mesmo que representar exactamente o fenómeno real físico. E aquí temos outro manuscrito, bueno, outro códice iluminado, que creo que ten un árbol de Gesé, non me queda moi claro,
E vemos que ten como a cores o amarelo, o azul, o vermello e o verde. Outra vez nesta idea de que o arco da vella é algo que ten cores, pero non importa a exactitude desas cores, non? E aquí chegamos, un momento. Ai! Abrín o que non era, un momento. Este é un códice do século XVI, é a Xénese de Wunderz, é un libro da Xénese, sí, e representa o signo da alianza con Deus. E vedes outra vez que temos o amarelo e o verde, e o vermello está por dentro do arco. E despois representase como un arco, quererse representar como un arco dobre, pero o arco inferior é un arco branco, non? E bueno, despois tedes os signos zodiacais por aí flotando flotando ao rededor, pero xa vedes, este arco da vella ten 3 cores. E outras veces, o que se va, como se, a maneira en que se vai a representar o arco da vella é simplemente con unha cor, como por exemplo aquí. Esta creo que, á esquerda, creo que teríamos a Venus, e á dereita temos a Apolo tocando a lira. Estas son miniaturas dun texto que é a epístola de Héctor, escrita por Cristina de Pizán. Cristina de Pizán neste libro, bueno, pois a verdade é que non o lin, ou hai a poder conseguilo, dá unha serie de consellos para a boa educación dos mozos, non? Dos cabaleiros. Sen máis. E a maneira que escolle o iluminador para representar as deidades no ceo, pois é sentadas sobre ese arco da vella. Que é curioso, que aparte de representarse en azul, represéntase con ondas, como vencellando a idea de auga, non? Porque o arco non é só un fenómeno de luz, é un fenómeno tamén de auga. Se non hai auga, se non hai pingas sendo atravesadas pola luz do sol, pois non existe o fenómeno, non? Entón, esta é outra maneira de representar a idea. Vou super veloz como sempre, pero creo que está ben, sí. E logo chegamos a esta curiosa miniatura, a ver se sabedes o que é, supoño que saberedes o que é perfectamente. Son os 4 xinetes da Apocalipse, e un deles leva na man un arco. Esta é a Biblia de Ottenreich, do século XVI. E vedes que o primeiro dos cabalos que aparece na Apocalipse, no capítulo 6, é o cabalo branco. E o xinete do cabalo branco leva un arco e vai coroado e representa a victoria. É un xinete dos que o seu significado pois é un pouco máis críptico, non? Porque adoitan interpretalo como a Igrexa vencendo ou a expansión do Evanxeo vencendo. E o que me chama a atención esta representación do arco como arco da vella. No? Normalmente este xinete o que leva é un arco militar ou un arco de caza. Pero neste caso, elixiron para representalo un arco da vella. Hai quen me dixo por aí que pode deberse a unha mala traducción ou unha mala interpretación do texto. Eu non o creo. É dicir, é o século XVI, sí que é verdade que serán ás veces malas interpretacións nos textos, pero creo que quen representa ou quen escolle representar o arco como un arco da vella sabe perfectamente cal é o significado bíblico
do arco da vella, e creo que o ten presente. Entón, tería sentido, non, que no final dos tempos aquelo que representa o triunfo da verdade revelada, non, da religión e do evanxeo da palabra de Cristo, pois levase un arco non só militar, senón un arco que representa visualmente esa alianza antiga da divinidade co pobo, cos seres humanos. Non sei, vós que opinades? Se mo queredes poñer por aí polo chat. É dicir, hai veces que sí, danse malas interpretacións, pero hai moitas veces nas que o autor é moi consciente do que está a pintar, non? Habería que vela máis pormenorizadamente e habería que ver tamén o resto de códigos simbólicos que utiliza esta Biblia de Ottenheim. Pero falando de Apocalipse e de arcos da vella, pois temos tamén aquí este xa é moito máis moderno, obviamente, é do século XVI, do século XVI, non, muller, do século XIX. Como se pode apreciar claramente, é unha composición do século XIX. E vedes que o primeiro dos xinetes leva un arco militar, pero ao fondo de todo, nese rompemento de gloria, nesa apertura do ceo, vedes ao fondo o cordeiro místico e está dentro dun arco da vella. De novo, representado como unha luz moi diluída, con só 3 cores, ou case 2, diríamos, vermello e amarelo, non? Aí sí que parece que se representa pois un pouquiño o arco tal e como o vería o ollo, non como o describe a física e non a maneira simbólica da Idade Media, non? E, por suposto, non me pode faltar o meu querido, amado e ídolo, que é David Caspar Friedrich, que ten un cadro que se chama Paisaxe con arco da vella. É unha paisaxe, a verdade, nocturna. Houve un tempo no que se creía que non podían verse arcos da vella durante a noite. Sen embargo, cando se dan certas condicións de que haxa pois unha lúa chea moi potente, que haxa auga na atmósfera, sí que poden aparecer estes arcos da vella nocturnos. Un fenómeno moi extraño, é raro velo, pero existe, sí que se pode dar. Non sei se David Caspar Friedrich o tiña, ou coñecía, o viu ou o sabía, pero aquí tedes unha representación. Neste caso, as cores están moi diluídas, hai cor, pero tende a ser branco, non? De novo, unha representación do que pode captar o ollo e non do que debe ser, non? Ou do que é. Non. Esta é unha das características en xeral tamén da arte do século XIX, principios do XX, que se intenta representar máis axeitadamente como capta o ollo, máis que o que debe ser, non? Ou o como é con exactitude. É todo ese dilema sempre que hai na arte de representamos o que vemos, representamos como son as cousas, representamos como deberían ser e non son. E, por suposto, pois iso, este é un uquillo xaponés, ou chinés, sí, xaponés, con tamén representa o fenómeno do arco da vella, pero totalmente branco, non? Porque a idea aquí é a de luz, e a luz é branca, e non importa definir tanto a cor como definir o fenómeno, non? Incluso dá como certa sensación de humidade ambiental toda a composición. Esta é
de Ottawa Kuniyoshi, século XIX tamén. Vedes que eu ao final son unha señora decimonónica. Eu tiro moito polo século XIX. Xa entrados en século XX, finais do XIX e século XX, recorda as bolas do dragón a imaxe. É que as bolas do dragón, mira, porque a min non me gustou a serie, pero as bolas do dragón visualmente e obviamente simbólicamente tamén é moi interesante porque o autor, os creadores teñen en conta a tradición de pintura xaponesa e a representación das paisaxes. E bueno, xa sen falar que as bolas do dragón é a versión moderna hiper hiperdinámica de unha das obras máis importantes da China e da cultura asiática, que é Viaxe ao Oeste. Cando remate de lela, igual fago un directo sobre ela. Bueno, aquí á esquerda o que temos é unha pintura de Evelyn de Morgan, é unha pintura de 1919, e á dereita un panfleto estadounidense de 1918. Que pasou nesta época? Pois efectivamente que houbo unha guerra mundial, a Primeira Guerra Mundial. E o arco da vella nestas dúas imaxes utilízase como símbolo ou imaxe de paz e de pacto, de novo, da divinidade cos seres humanos. Esa é a idea do arco da vella. Evelyn de Morgan, por exemplo, escolle representalo como unha especie de, non sei, de torbellino lumínico, donde se mesturan diferentes cores. Ademais, aparecen por aí os serafíns ou querubíns, que sabedes que son das xerarquías anxélicas máis próximas á divinidade, non? Aqueles que están feitos ou que son completamente de luz ou están cegados pola luz divina. E sobre ese arco que se desliza tan dinámico aparece unha virxe. Este cadro chámase a Virxe da Paz, Nosa Señora da Paz, viría a representar unha idea triste, que é que a través da guerra o cabaleiro que implora á divinidade que a través da súa acción veña a paz. É un pouco, é contradictoria, pero tamén real, non? En tempos de guerra hai certa idea de que na defensa do ideario se pode atopar a paz para a nación ou para un mesmo, non? Un pouco críptica esta representación, pero bueno, por aí estaría a idea. E á dereita é unha estampa que di, esperade que necesito poñela en grande para poder lela, unha estampa de Estados Unidos que chama a poboación a apoiar a guerra a través da compra de war saving stamps, de estampas para a guerra, non? E di, despois da inundación, o arco da vella apareceu no ceo. Foi tomado pola xente como un signo de que a inundación rematara e de que non se destruiría a terra. Algúns crearon o arco da vella da Victoria en orde de atender a War for all time. Vale, pois en orde de rematar coa guerra e construir un mundo de paz.
ti podes axudar a crear este arco da victoria axudando ao goberno a través da compra dos War Saving Stamps. É dicir, a propaganda bélica da Primeira Guerra Mundial estadounidense utilizou o arco da vella como símbolo da paz que se consegue a través da guerra. Da paz que se consegue, pois iso, a través da guerra, non? E ademais como signo de nova alianza. Outra vez. Que mal me está caendo últimamente Estados Unidos. Xa, bueno, Estados Unidos caenos moi mal últimamente a todo o mundo por moi diversas razóns, Xa non só en canto ás súas políticas bélicas. Non imos entrar neses detalles. E hasta aquí o que podería contar sobre o arco da vella. Non sei que opinades. Tedes preguntas? Cheguei agora mesmo, xa cheguei ao final. Certo é que non metín o arco da vella no seu significado actual, no seu uso actual, non? Que é, sobre todo, na bandeira LGTB, e tampouco entrei no uso do arco da vella durante a COVID. Non, tamén foi curioso como en España, bueno, no resto do mundo se comezou a utilizar o arco da vella como símbolo de esperanza. E me parece que é unha significación realmente moderna, tendo en conta que pois como vimos agora, a través da historia normalmente é unha idea de vínculo da divinidade do vínculo da divinidade co ser humano ou vínculo de paz como final ou selo dun período de desastre e de morte e de case castigo divino, non? Hoxe en día o significado que se utiliza na bandeira LGTBI non ten nada que ver con iso, senón que ten que ver coa idea de diversidade. A maneira de representar a diversidade pois tamén é representar moitísimas cores. Despois tamén habería que entrar na idea, bueno, igual podemos facer unha simbólica do arco iris en tempos modernos, non? Porque habería que falar tamén pois da psicodelia, habería que falar desta idea do arco da vella como idea dun mundo feliz, utópico, carameloso, case empalagoso, non? De unicornios, de purpurina, de unicornios que vomitan arcos da vella, todo iso. Obviamente, hoxe en día o significado e a utilización do arco da vella xa perdeu esta idea, non? De selo dun tempo de inestabilidade. E tampouco entro, porque sei que Tais seguro que está pensando en escribilo ou en dicilo, na idea das cores dos chakras, non? Eso podemos falalo tamén noutro momento, porque necesito bibliografía ao respecto, non? Esa teoría da conspiración de que a bandeira LGTBI e as cores dos chakras pois está invertido, non? Non o digo porque crea niso, digo porque é unha idea que en certos recunchos está presente e que, por tanto, forma parte da mitoloxía contemporánea, non? Ves, Tais que se ríe. Entonces hai que explorar tamén un pouco a mitoloxía contemporánea, pero hai que facelo con xeito, entonces necesito o meu tempo para atopar as referencias que quero. Non sei se tedes algunha pregunta.
algunha idea que tirar por aí. Esquecinme ao principio, vou volver á imaxe do principio, porque, claro, Newton moi científico, moi estudoso da óptica e dos fenómenos da luz, pero sabedes que Newton define 7 cores, vale? Estas 7 cores hoxe en día foron criticadas. Hai quen di que en vez de 7 son 6, porque o cian debería incluirse dentro do azul e non como unha parte separada. Entón, Newton definiu as 7 cores como rúbeos, é dicir, o vermello, áureos, o laranxa, flavus, o amarelo, viridis, o verde, coerelius, o azul, indicus, o índigo, ou o cian, e violáceos, como violeta. Pasa que dice que Newton quixo casar as cores coa idea do número 7, non? Retrotraéndose a unha idea, creo que pitagórica, na que os días da semana e as cores do arcoíris, sabes, no que se repetía o número 7 como un número universal sempre presente, non? Entón, bueno, un dos críticos, por exemplo, foi Isaac Asimov, e veredes por aí tamén, se buscades pola internet, que efectivamente hoxe en día discútese se son 6 ou se son 7, e máis ben considérase que ese séptima cor, esa cor cian, Newton forzouno, quería que foran 7, non lle cadraba que foran 6. Aí xa non me meto, habería que chamar a un científico. Pero, bueno, por outro lado, de ser certo, pois estaríamos aínda a falar dunha representación de simbólica, non? Que nos leva a toda unha tradición moito máis antiga do que pensábamos. Así que nada, agora sí, vou a cerrar o directo, non? Porque rematamos, xa exploramos un pouco da simbólica do arco da vella. Obviamente vai haber segunda parte, xa o adiantei, e non sei que vos apetece para o domingo próximo. O domingo próximo é o día 22, sabedes que me podedes facer suxerencias por Facebook, por Twitter, polas miñas redes sociais. Se vos gustou este programa, agradecevos de verdade que o compartades, que lle dedes a me gusta ou que faledes del, porque así podemos medrar en comunidade. E bueno, o próximo domingo agradeceríavos se me ides a propoñer algún tema para falar de cor que sexa sinxelo, porque temos aí a festa de Todos os Santos moi próxima e ven unha semana un pouco cargadiña, non? Entonces, necesito dedicarlle máis tempo a outros temas e non tanto á cor. Por exemplo, non falarei, por exemplo, descarto falar da cor azul, iso é un tema complexo. Descarto tamén, non sei, o verde. Non sei, poderíamos falar de amarelo ou de non sei. Non sei de que podemos falar. Vos me diredes, que me comentades polo chat antes de que meta a musiquiña. Ou vou metendo a musiquiña e mentras está a musiquiña posta que deu por aquí podedesme poñer algunha suxerencia de que cor queredes que trate. Lembrade que xa falamos do vermello, xa falamos do negro, xa falamos do púrpura, xa falamos do malva, xa falamos, que xa levamos moitos simbolicores, xa falamos tamén das cores do sufraxismo. Así que nada, ideme dicindo polo chat, meto a musiquiña de saída, vémonos
para o xoves, que facemos informativo ás bravas, obviamente, e imos comunicándonos polas redes.